A antiga escola do Chao do Pousadoiro xa está lista para o seu novo fin. Despois dunha reforma integral e a dotación de mobiliario, o edificio será o novo centro de día no municipio. O alcalde local, Roberto Fernández, amosou nunha visita ao concello ao presidente da Deputación e o voceiro do Goberno Provincial o resultado desta inversión que ascende a 300.000 euros financiados conxuntamente por ambas administracións. O centro totalmente equipado para ofrecer a mellor atención dispón de 24 prazas as que terán prioridade os veciños da Ribeira. A xornada completa con transporte e comida non superará os 400 euros. Prevese que o novo servizo entre en marcha a principios de ano. O concello está á espera de recibir o permiso da Xunta para iniciar a actividade.